Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. Hoxe imos facer unha rutina sinxela, pero efectiva. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben, bons días. Eu tamén estou ben, bons días. Imos aló con mobilidade articular. Bueno, pois vamos a falar de como era eu de pequeno de traste, entón, non? Anxo era moi traste de pequeno, pero que non me extraña nada porque ainda sigue sendo agora. O sea, é o que máis trastadas fai, é o que máis toma o pelo a todo o mundo. Imos ao ladiño e a outro, ca cabeza, movimentos curtos, suaves. Estábamos a falar, antes de comezar a clase, de que íbamos a falar, non? No quecemento. Arriba abaixo. E dixo Anxo que... No, Anxo non dixo nada. Anxo non dixo nada. Unha vez que non di nada. Que quería falar de eso de si era verdade ou de que cando discuten as mulleres sempre teñen que ter razón, non? Foi o que dixeches, non? Ahora non te veñas atrás. Bueno, E iso é empezamos a verdade, guerra. ombreiros... Vale. Non é que queiramos ter a razón, é que a temos. Tes razón. Ves? Sinxelo. A verdade é que... non sempre, pero a maior parte sempre consideras que tedes a razón, eh? Sempre consideramos porque será Cambiamos. coincidencia. Non o creo. Pero de verdade pensades que sempre tedes a razón? No, sempre non. Mira, voute por un exemplo. A ver, pon un exemplo. Eso. A outra se rir. No, é que é verdade. A mellor vindes con unha persoa e dices, boa, este rapaz Man na cintura. é maravilloso, mira o que me dixo, vámonos a asociar para facer calquera cousa. Non me gusta. Bueno, xa estás, as túas cousas que non che gusta. É que hai algo que non me gusta. A súa mirada, algo non me gusta. Bueno, xa está. Pasan 3 meses, Cambio. Arruinado. que razón tiñas. Ah, bueno. Era un sinvergonza. E así con todo. É que é verdade, ao final non é que queiramos ter a razón, é que temos unha intuición... Un sexto sentido, non? Non, unha intuición máis desarrollada que a vosa. Eu digo que, por exemplo, os pais normalmente sí que, polo menos os meus, Pero os pais é solen polas ter nais. bastante... É polas nais. Correcto. Non é polo pai, é pola nai. Xeral, xuntamos penas. Por exemplo, os meus... O meu pai, por exemplo, é super desconfiado. Moi desconfiado de todo. Como bo galego. Por experiencias que tivo. E eu tive discutido con el, dicir, sempre pensando mal da xente, non sei que, non sei cuánto, pim pam, xa te acordarás de mí? Pum, efectivamente, xa me acordei dele. Cambiamos, dame rabia ter que darlle a razón despois, pero bueno, cando a teñen, a teñen. Pero ti non ves que sodes capaces de botar pa fora o cubo da basura e non vos ocurre baixar a basura? Que hai que decíbolo. Pois, O sea, algo tan sinxelo como eso. O sea, pasades por encima da bolsa, non a vedes, eh? Non cabí cousa igual. Non vos pasa iso de vedes a bolsa chea e seguides botando hasta que alguén vai por arte de magia e tira o container. Estou recordando un millón de situacións da vida dicindo, Cambiamos. que pasa? Isto é a casa dos Simpson, a ver quen é o que pon o último e cai todo e hai que baixala. Vouche decir máis, Edi. Esta Hacia malla dentro. recollinche a roupa A min? e puxenche así, e colgueixa nas perchas. Non contes eso, home. Pois sí, pois é verdade. Sí, no, eso é Eu verdade. organíceme así, Incluso tiña os calzoncillos tirados, sabes? Eso non, Que eso non chedera. é verdade. Veña, finalizamos a movilidade articular. Para hoxe, o único que necesitamos é a fitball e a esteira, vale? Collemos todo e comezamos. Tirábamos as galiñas tamén polo balcón para ver se podían voar ou non podían voar. Era un balcón pequeno, tampouco era un balcón moi grande, non lle pasaba nada a galiña, Nos cuidábamos polas galiñas. Pobres galiñas, supoño que colleron a baixa por ansiedade, porque o Anxo entre que as tiraba pola ventana para ver se voaban, e despois estapaba os ovos contra a parede. As pobres, nada, baixa inminente. Foron ao psiquiatra e están a tratamento todas. Escopeta de balís, pitas voadoras, decoracións nas paredes, bueno. Cara, a miña abuela non nos quería moito, non cabe dúda. Moi ben, unha vez que xa temos todo, imos pasar ao quecemento. Primeiro exercicio, imos sentarnos na pelota e durante 30 segundos imos pegar aí pequenos rebotes, vale? Despegando un pouquiño o cu da pelota e
Imos aló, vai. Aí, rebotes pequenos, quentándose as pernas. Estrella, ti non tes nada que decir? Eu teño moito que decir, pero non sei se teño razón ou non, que é o problema. Seguro que sí, Seguro que tienes razón. Eu xa che dou antes de que fales. Así son. Eu digo que xente maior cando di algo normalmente é por experiencia, porque Sí. xa están escaldados. Entonces avisa, mira que tal. Se lle facemos caso, pois vai ben, e se non, 3, que nos 2, damos nos de 1... fociños. Vale. Tamén teño que dicir, que Estrella é unha persona moi sabia, Eu? Sí. Imos cas Sí, pernas ahora estirando Sí, unha e outra. Sempre dá moi bons consellos. Non, eu digo que hai que andar a modo, nada máis. Aí imos tirando unha perna e outra mantendo o lombo recto. Xa me dixo que non me xuntara anxo, que non era boa... Eu non dixen tal cosa. E xa lle fixen caso. Non señas mentireiro. Aí, moi ben, Estrella. Como che defende, anxo? A verdade que sí. Non, eu 3, defendo a 2, verdade, a miña, pero... Vale, agora imos aí con as rotacións do tronco, a un ladiño e a outro. Ti pensas que se fora mal rapaz iba a estar con nós? Non, que non queríamos. Non cabe duda. Algún Como enchufe decía a tengo, miña algún mãe, enchufe tengo. eres unha boa peixa, pois nosotros somos todos bons peixes tamén. Un poquinho máis. 3, 2, 1, vale. Moi ben, unha vez que rematamos o quecemento, imos pasar á parte principal. Como ides aí de brazos para facer flexións? Unha a cada lado. Sí. Fantástico. Veña, pusimos aló. Pois a ver, de pequeno era traste, pero eu penso que tampouco moito. Facíamos cousas normales, o meu abuelo tiña unha escopeta de balís por aí, que non la deixaba a veces, pero non sabíamos onde estaba guardada. E ao final, primeiro tirábamos ya os palillos, despois tirábamos ya outras cousiñas por aí, e despois reventábamos cos canalós, e con cas ventanas, e con todo o canto hai. E sacou nosa escopeta. Imos levar a pelota á zona dos xeonllos. Canto máis separemos da cabeza, máis intenso, vale? Uf, Imos comezar estou detrás. facendo flexións. A la boca. No. Separamos as mans, máis da anchura dos sombreiros. Leva a pelota... Mira, pon o corpiño máis encima. Aí, Estrella, os pés no aire, Veña, e o que imos facer é... Baixamos o peito E subimos. non subo, Veña, imos 10 veces. Que ó? Flexión, extensión de cómoda. Aí, iso é. Ai. Ui. Os cobados hacia fora ou hacia atrás? Hacia fora, hacia fora. Veña, son 10 flexións, Van 6, 7, Bueno, levo tropecentas porque 8, non podo parar. 9 e 10. Moi ben, imos cara atrás. Imos relaxar uns segundiños. Estrella, xa quedas aí. Tranquila, vamos ahora a axudarte. Ai. Espera, que me coloco. Veña, porque imos ir de novo cara adiante, relaxada aí uns segundiños. Tamén teño que dicir que hoxe a miña pelota estaba rebelde, porque non se deixaba dominar, fuxa para todos os lados. Sí, Estrella, eu pensaba que se nos iba a matar, menos mal que ao final deu controlado a situación e tirou para diante como pudo. Veña, volvemos. Llevamos a pelota cara aos xeonllos. Abrimos os brazos. Abrimos aí, separamos as mans e imos cara abaixo, levando o peito cara ao chan. Flexión, extensión de cóbado. Iso é, acercando o peito. Ánimo. 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxamos atrás uns segundiños. Ai, Pobre Estrella.
Foi unha sabotaxe en toda rega. Pero puiden eu, home, que ver que se vai meter comigo. E agora o que imos facer é a táboa encima do fútbol. Sí? Vale. Vale. Como antes, canto máis o alexemos da cabeza, máis intenso. Onde vos vexades, de acordo? É bueno levar caras empeñas, máis ou menos. É que eu arranco mal, agora sí. E aí, cos brazos estirados, o corpo recto. Estades? Estamos. Non sei. Empeza a Sí. contar, Non sei. Vale. Mans separadas a anchura dos sombreiros, mantemos a posición e aguantamos aí 30 segundiños, veña. Apretamos abdomen, vixiamos que esa pelve non vai a cara abaixo e que o cu non está apuntado cara arriba. Liña recta ese corpo. Moi ben, aguanto aí uns segundos. Vale, perfecto. A clase de hoxe que a pelota, ben, houve que estar moi enriba da pelota, pero bueno, polo menos traballamos o equilibrio. Veña, agora. Parecido, vale? Levo a pelota aí caros xeonllos. E o que vou facer é o seguinte. Na posición de táboa, agora levo os xeonllos cara adiante, de acordo? Recollo as pernas 10 veces. Imos a posición de táboa. Levamos a pelota cara aos xeonllos e unha vez que estemos aí, flexionamos cara adiante. Imos aló. Igual a teño moi adiante, non? O que? Ves? Busca unha posición cómoda. Se cadra non hai. Van 6 7 8 9 e 10. Moi ben. Tiña o seu aquel porque sí que é certo que ao haber movimento a pelota sí que quería xirarse pos lados. Complicábase polo que dicíamos de que había que guardar o equilibrio e que non se movera moito a pelota. Pero ben, gustoume facelo. Vean, de novo. Volvemos a colocarnos, mesma posición. Levamos o corpo encima da pelota. Aí, caros xeonllos. As mans debaixo dos sombreiros, brazos estirados. Estrella, vas comer as ervas, eh? Collemos aire e soltamos. Que me desconcentras. Mira, que último exercicio nesta posición. Tal cadra. 8 9 e 10. Moi ben. Ese exercicio é un dos que máis me gusta ca pelota. O da táboa e levando encollendo as pernas, levándose hacia o peito. Encántame, sempre me gustou. Colocamos a pelota ao lado noso, deixamos caer o peso do corpo, unha man apoiado no chan, brazo estirado, colocamos man, xeonllo e pé á mesma altura, de acordo? Na unha mesma liña. Collemos... Non me chega a A mí non me chega a man o chan. Pois botad o corpo un poquinho máis encima, apretada aí. Non podedes? Sale de rebotadas, non? Quedamos no aire. A ver. Pero entón queda a perna de baixo Mira, no aire. o mellor tamén pode ser que a pelota non sexa do tamaño adecuado para elas, vale? Hai diferentes tamaños. Se vos costa moito ca pelota, quitades a pelota e facedelo sen a pelota, vale? Pero igual podemos facer E podemos non apoiar? Vale, eu simplemente a man non a vamos a utilizar, simplemente para apoiar, vale? Para gañar equilibrio. Tomamos. Veña, entón, colocamos o corpo en liña recta, collemos aire, exhalo, e levo a perna que está estirada. 10 veces.
Cada vez que subimos, levamos o embigo cara adentro. 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños porque imos de novo facer outra serie, sí? E despois cambiamos de lado. Estamos listos? Estamos. Veña, imos aló. Collemos aire, subimos. Anxo, parece que estás na barra do ar, eh? Verdad. Van 6. 8. 9. E 10. Moi ben. Imos cambiar agora de lado. Claro, aí había dos posibilidades, ou eran os meus brazos curtos ou a pelota era moi alta. Entón, bueno, amañamos como puidemos, pero o exercicio que era erguer a perna lateralmente fixémolo. Manxe, onllo e pé na mesma posición, na mesma liña. Estamos. Collo aire e subo. Sete. 9. E 10. Relaxamos uns segundiños. Que tal, Estrella? Ben. Veña, outra vez, mesma posición. Colocámonos ben, collo aire, subo exhalando. Recordad, na casa, se non temos a pelota, podemos facer o exercicio sen a pelota tranquilamente, eh? Nove. E 10. Perfecto. Imos cambiar agora de posición. Imos traballar deitados boca arriba. Imos facer o ponte de glúteo. Aí. Imos colocar as plantas dos pés separadas a anchura das cadeiras, pernas flexionadas, brazos estirados ao longo do corpo, e vou apretar os glúteos e subir a cadeira 10 veces, vale? Collemos aire, exhalo, subimos e baixamos apoiando vértebras e volvo arriba. Seis. 7. 8. 9. E 10. Vale, recollemos. Dibuixamos círculos. Cando estades tan caladiños é que está de lo a pasar ben, non? Está nos a gustar. Así me gusta. Cambiamos. E de novo, mesma posición. Pés separados a anchura das cadeiras, brazos tirados ao longo do corpo, collemos aire e soltamos arriba. E 10. Perfecto. Relaxamos. Sí que era máis intenso, non sei, supoño que como tes na ponte do glúteo era máis intenso porque como tes que manter o equilibrio, pois fixos un pouco máis difícil. Agora, o que imos facer é vou apoiar as pernas, vale? Os semelgos na pelota. E o que vou facer é o seguinte. Vou a elevar a cadeira unha vez arriba
e levo unha perna. E baixamos, vale? E intercambio. Subo de novo e levo outra. Sí? Sí. Veña, en total imos facer 10 elevacións, 5 con cada perna. Collemos aire, subo cadeira, arriba a perna, e baixamos. E volvemos a subir, e ca outra. Iso é. Aí, para este exercicio temos que estar concentrados, Van 4, cada un ao seu ritmo. 6, 7, 8, 9, e imos ca última, e 10. Perfecto. Levamos xonllos cara a nós, relaxamos aí, zona lumbar. Si alternamos con... Hoxe estuvo moi ben a clase porque foi moi levadeira. Bueno, eu podería seguir incluso. A ver, traballas, porque notas que traballas, pero non estás aí a suar nin nada. Cando combinamos tamén a pelota con halteres e eso tamén me gusta moitísimo. Vale, moi ben. Imos xa co último exercicio. Ben, vou a colocarme deste xeito. Unha perna flexionada, a outra estirada. A que está estirada, teño a perna encima, vale? O sea, aí encima da pelota, levo a man contraria detrás aquí a cabeza e a outra estirada ao longo do corpo. Collo aire e o que fago é exhalo, flexiono e acerco o cóbado ao xonllo contrario. Imos facer 10 a cada lado. Punto. 9 e 10. Veña, cambiamos de perna, cambiamos de brazo. Mesmo exercicio, collo aire, exhalo. E a últimas 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto, deixamos a pelotiña ao lado. Estiramos brazos, estiramos pernas. Agora flexionamos a perna dereita, levámola ao lado esquerdo. Brazo dereito estirado, palma no chan, a perna de abaixo tamén estirada, cambiamos de lado. Bueno, que tal a clase, rapaces? Ben, moi ben. Eu hoxe seguiría. Mañán máis e mellor. Moi ben. Despaciño, imos a colocar de pé. Arriba esos brazos, imos a un lado, aguantamos uns segundos. Cara a outro lado. E aguanto uns segundos. Cara ao centro, collemos aire, soltamos. Xunto as mans, ao ladiño. Cara a outro. Imos cara ao centro, flexionamos cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben. Ai. Ah, sí, moi ben, Estrella.